Medio rural aínda non dá por extinguido o incendio da Barbanza. No último parte facilitado pola Consellería declaro como estabilizado. Na zona seguen a traballar numerosos medios, principalmente en labores de vixilancia e refrixerado daquelas zonas máis próximas a vivendas, nas que pode existir un maior perigo se as lapas volven a reavivarse. Transcorridos xa varios días, Medio Rural investiga agora as posibles causas da súa orixe. Todo apunta a que foi intencionado, pero polo de agora non hai nada confirmado. Tampouco a canto ascende a superficie total queimada. As estimacións que manexa a Xunta é que podería roldar as 2.200 hectáreas. E mentre se intenta extinguir o lume, xa se analizan tamén as posibles consecuencias, ademais da superficie arrasada e o difícil e longo que será a súa recuperación. Existe un gran temor a que a chegada das chuvias provoque tamén o arrastre das cinzas ao mar, o que conlevaría a mortalidade do marisco, ocasionando perdas millonarias para o sector.